Manuel Rodríguez Lacos, un aguerrido defensa de Cangas, convertíase no xogador con máis partidos na historia do Celta. Retirouse en 1982 con 533 partidos oficiais nas súas costas, gañando a pulso o alcune de o gran capitán e establecendo un récord que parecía imposible de superar. 7 anos despois, nacía tamén no Morrazo, na mina mariñeira de Moaña, atopado entre bateas, un rapaz menudo e con cara de brillo. Este cariño estaba destinado a seguir a estela de Manolo ata converterse na maior lenda do club celeste. Nos seus primeiros pasos na Madroa, xa deixaba claro que tiña un soño e nunca deixaría de perseguirlo. O seu nome, Iago Aspas. Iago estaba duro e seguía por a tele aquel Celta das grandes noites europeas. Pero no seu debut en Balaídos, o escenario era ben distinto. O 6 de xuño de 2009, nun agónico partido ante o Alavés, Eusebio decide que era o momento de Iago. Aquel día comezaba a súa lenda. Apenas 22 anos, gañouse un posto no Celta dos maiores. Tras 136 partidos, aquel rapaz propúxose deixar o Celta na máxima categoría. E así foi. 46 goles nese tempo levaron a súa sinatura. Cada vez que os medios de Iago llegaban a los ocho, Balaídos sonreía. Iago rompía e a cintura a colotou e certificaba a permanencia de frente a súa corporativa. Días despois, Iago convocaba aos medios para despedirse entre palmas, prometendo voltar algún día. Ha llegado el momento, también es difícil, es muy difícil para mí, porque también dejo a mi familia, nosotros que también os dejo mis amigos después de tanto tiempo. Espero pues, poder volver algún día porque estoy en casa. Naquel avión que partía cara a Viena, Iago ia acompañado pola súa moza Jenny e a súa familia, pero non sabía que ao seu carón tamén viaxaban os desexos de todos os que confiaban na súa volta. E tanto que confiaron que despois dunha aventura de 2 anos con escala en Sevilla, o rapaz voltaba á súa terra, da que nunca máis marcharía. Foi no verán de 2015 cando Iago Aspas regresaba á banca Balaídos. O príncipe comezaba a facer méritos para converterse en rei. Resucitou a llama celtista, tecendo de novo o sorriso da súa xente. Un sorriso que o levou de volta a Inglaterra un 11 de maio de 2017, esta vez co escudo do Celta no peito, rozando a fazaña europea no teatro dos soños. Hemos quitado el balón, un grupo de amigos, de chavales jóvenes que se han dejado todo hasta llegar hasta aquí y bueno, nos queda animar, estoy seguro de que volveremos, hace 5 años estábamos en segunda, hemos luchado mucho para estar aquí
da Reconquista en marzo de 2019, cando todo parecía perdido, foi Iago que nos volveu salvar. O povo creou o seu nome e aquelas babas, historia do club, consagraron como símbolo do seu centro. Vai lanzado penalti Iago. Aí vai Iago Aspas. Toma carril de Ascenso baixo paus. Vai Iago. Perna esquerda. Chuta Iago. Iago seguiu liderando ao equipo dos seus amores sen esquecer a promesa de Old Trafford. 4 premios Zaga e 8 anos despois chegou o momento de convertirla en realidade. 25 de maio de 2025, Getafe. Un gol de Iago María e oferta remontada europea. Tiña que se ver. Aquí estamos de volta contigo. Sempre o teu carón. Hoxe, os números honrante como herói. Pero son os corazóns que mellor o contan. Non hai estatua que sosteña a ilusión e o